María Vázquez recibirá o premio Ramón Piñeiro Facer País que concede a Asociación Cultural Val de Láncara co apoio da Deputación e do Concello Lancarés. Será o vindeiro día 29 no lugar de Carracedo. Coa entrega do galardón, a entidade recoñece a actriz que acadou unha candidatura aos premios Goya polo seu papel en Matria, a súa defensa da lingua e da cultura galega. María fai país, e por qué? Pois porque nos representa-nos coa súa fala, apoia a cultura galega, tamén gracias á súa faceta interpretativa pois leva un compromiso implícito, non? Tanto a nivel nacional como internacional. A presentación da 23ª edición do premio tiña lugar este mércores no Pazo de San Marcos. No acto, o vicepresidente da Deputación, Efrén Castro, valorou o labor que realiza a Asociación Cultural Val de Láncara. Quero agradecervos que continuedes mantendo viva esta asociación e estes premios e dinamizando Láncara porque, bueno, nes concellos pequenos é importante que haxa unha asociación como Val de Láncara que poña de manifesto que tamén se pode facer cultura dende un concello pequeniño do interior da provincia de Lugo. O alcalde en funcións de Láncara, Pablo Rivera, ademais de salientar o acerto da elección da gañadora, puxo de relevo a figura do escritor e filósofo lancarés Ramón Piñeiro. Un auténtico defensor, persoeiro, ilustre da nosa cultura e da nosa lingua, e creo que este premio rende unha sentida e merecida homenaxe a unha persoa que naceu en Láncara, que moi pretiño desa cansa consistorial ten a súa casa natal e que creo que é un auténtico recoñecemento a unha persoa cunha traxectoria impecable na defensa da nosa cultura. Unha decena de asociacións da comarca de Sarria participou na designación da intérprete viguesa que ten raíces familiares en Carballedo.